Estamos nas Illas Cíes, no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. É maio. Os primeiros pitos de gaivota de patas amarelas da tempada están a romper a casca. Asoman a vida e aínda non saben que non é bo momento para vivir como unha gaivota. Mesmo nun paraíso como este. Imos porlles nome. Acaban de nacer querida, gaivota e maldita. Como é habitual nun niño de 3 ovos. A mediados de xuño, os nosos pitos locen un adorable deseño manchado que lles axuda a camuflarse fora do niño. Mentres, os pais procuran comida ou defenden a prole de calquera intruso. Sexa un corvo ou un turista. E quen non o faría? Ás veces hai que conformarse cun pequeno caracol, cunha raspa de sardiña ou cun anaco de bocadillo. Agora xa non é tan sinxelo conseguir comida fácil. Aínda que en tempada turística os descoidos convértense en grandes oportunidades. Recoñezamos que só é unha pequena molestia a cambio de desfrutar das paisaxes na casa das gaivotas. Anos atrás, os vertedoiros eran unha fonte constante de alimento. A inadecuada xestión do noso lixo sustentaba a miles de queridas, de gaivotas e de malditas que nacían en grandes colonias insulares e urbanas. E este problema cos nosos residuos derivou nun rexeitamento de parte da sociedade cara ás malditas gaivotas. Aínda que tamén son queridas por boa parte da poboación. Resulta evidente que os nomes dos nosos pitos non foron escollidos ao azar. Hai uns 20 anos, cando os pais dos seus bisavós nacían, unhas 20.000 parellas criaban nos cantís das Illas Cíes. Era unha colonia enorme, a máis numerosa do planeta. Pero na natureza, os acontecementos cambian máis rápido que as fobias. Moitos gaivotófobos continúan a falar de praga de gaivotas, cando o descenso do número de parellas resulta preocupante. Este ano, pouco máis de 2.000 parellas criarán nas illas. A finais de xullo, as nosas queridas gaivotas malditas, aqueles pitos nacidos 45 días antes, practican os seus primeiros voos e as súas primeiras aterraxes. E a finais de agosto, papá e mamá gaivota xa non reparten comida. Toca buscar calquera cousa, como sexa, en solitario ou en grupo. Durante o seu primeiro ano de vida, o 50% dos polos acaba morrendo. Como adultos chegan a vivir máis de 15 anos.
A mediados de novembro, a pesca do cerco apura os seus últimos lances do ano na procura da sardiña. Case todas as queridas gaivotas malditas das colonias de cría aproveitan estas últimas oportunidades. Aquí, no Porto de Vigo, é difícil apreciar o marcado descenso da poboación de gaivotas. Máis dun 75% nos últimos 15 anos. Pero ademais da escaseza de alimento, unha nova enfermidade paralizante está a afectar as gaivotas adultas. A illa de Sálvora acolle, actualmente, a colonia máis numerosa de gaivota de patas amarelas de Galicia. Arredor de 3.000 parellas comparten a illa con gaivotas escuras e algunhas parellas de gaivotóns atlánticos, a maior das gaivotas. Durante o verán, a illa énchese de vida. Son constantes os berros, cacarexos e miaños. Pero tamén os silencios son frecuentes. A primeira gaivota con parálise detectouse no 2011. Aínda non se coñecen as causas, pero milleiros de aves morren por este síndrome parético. En Sálvora, neste hospital de tratamento temperando Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, cun simple soro e alimentación suplementaria, recupéranse a metade das pacientes. Durante o inverno, querida, gaivota, maldita e os demais polos nacidos este ano aproveitan calquera recurso. A intelixencia e a adaptabilidade das gaivotas é lendaria. As nosas queridas gaivotas son aves fortes e decididas, simbolizan a liberdade e a loita pola supervivencia. E así convértense en depredadoras de pequenos animais, rouban comida nas terrazas dos bares, son ruidosas e, sobre todo, cagan e rouban. Son os grandes pecados das malditas. Pero, de verdade pensades que as gaivotas merecen ser odiadas por saber aproveitarse dos nosos excesos? Ao comezo deste vídeo comentábamos que os nosos pitos non sabían aínda que eran tempos difíciles para ser gaivota. Un ano despois, gaivota, querida e maldita, xa coñecen as dificultades que afronta a súa especie. E, quizáis, só a gaivota maldita ten superado estes difíciles primeiros anos de vida. É unha verdadeira loitadora. Unha ave elegante, forte e intelixente que non merece o maldito nome, co que a bautizamos ao comenzo desta historia.